sempre foi. Gabriel tamén iría, eu. Pois non sei, a Gabriel sí que non lle oigo, José María sí. Era pobre, non era nada rico, pois nin os rapaciños, os neniños podíamos, nos vestían ben porque non había diñeiro nas casas. Nas casas había muchísima xente, o cual unha parte da xente non tiña casa, nin tiña terras, vivía no dos outros, en personas que tiñan cantidad de diñeiro que lles deixaban, e bueno, pagabanlle a renta, claro. Pois as vacas postas era que había algún señor que tiña algunha perra máis que os outros, e había outro que necesitaba, tiña onde ter unha vaquiña ou dúas, pero non tiña con que compralas. Entonces aquel que tiña aquelas perras iba e puñalle a vaca a medias, a produción a medias, tanto que fose leite como que fose ternero. Na miña casa habería 4 vacas, creo que non máis. E o único xornal que podías ganar eran forestales, 40 pesetas diarias. E tiñas que poñer tú o fociño, e todo que, o sacho, e a empezar das 9 da mañá hasta as 8 da tarde. Dabanche unha hora para comer e tiñas que levar toda a comida, que pouco se podía levar, porque non había moito. Pero sí, recordo que eu non pasei fame, podo dicir que non pasei fame, pero ganas de comer de algunha cousa, sí. E víase moi mal. Non había, en primeiro lugar, non había camiños. Quen se acordaba de carreteras? O que daban as terras, o fruto, como non había por onde transportalo, pois, o lombo. E eu que iba á escola, unha maioría, pois a mitad dos días dice, pois hoxe non vas á escola porque tens que ir cas vacas. Había que ir a lindar as vacas e os maiores tiñan que ir a traballar. E había un maestro de Ribeira de Piquín, era un maestro, pero era moi recto. Claro, tiña mal genio. E un día dixo, se houber algún que me trouguera unha variña desas de acebro, que había uns acebros moi bonitos, unha variña de acebro para eso. E eu fun, e abaixo de Procel había un acebro, e fun me cortei unha cana moi derechita, delgadiña, pero moi maja. Ele veille. E sabes o que pasou? Estrenou non min. Fun á escola un tempo lediña, pouco tempo que daquela non íamos á escola, que tiñamos que ir cas vacas. En tempos como non chegaba a terra que tiñamos o labradío para comer, tiñamos que cavar no monte. Xa te mandaban aos 12 ou 13 anos cavar ao monte. Sachar, que nada facías. O de cavar era moi duro. Pois, había que ir cavar ao monte, marzo e abril, ainda algo de maio. Pero despois había que deixar o monte dereito para que curara, para despois queimalo. Para queimar había que apilalos. Chamabanlles burrueiras. Entonces facíanse esas burrueiras e deixábases un encendedoiro para un toxo ou o que fose para lle pegar lume. Despois había que talo tanto, porque se iba ardendo había que achegalos para que quedase todo queima. E despois quedaba todo en cinza, e ao estar todo en cinza viña o tempo de, que era en outubro, que viña o tempo de botar o trigo. Entón había que estendelas, estender toda esa cinza. E despois sementabas o trigo, e despois, unha porixiña de vacas, e con un arado de vertedera, labrabas o trigo. Cando ardían ben, ou cando non ardían ben, en vez de ser cinza, eran torros que había que cortalos. Estendíanse, e despois sembrábase, e atrás viñan unha parexa de vacas cun heredín labrando, tapando naquilo. Todo era pouco, porque ainda para os homes chegaban
pero ver unha muller cavando por aí nun teixeiro, todos os días iban cavar. A necesidade obligaba. Foi che duro, a vida da horrera tampouco non che foi fácil para as mulleres. Cando eso que cavábamos non había química. Estaba da guerra, quedou todo queimado, as fábricas e todo. Entonces tiña a exclusiva do guano, un que lle chamaban Xan de Porto. Tiña un camión grande. Aún existen hoy aí os almacenes que ten. Foi cando empezamos a aumentar ca química, e foi mellorando todo, pero houbo bastante que ver, bastante miseria, porque as guerras deixan todo arrasado, toda miseria. E os traballos eran moi caroales, e entonces, para facer as labranzas, pois había que terrar as leiras. E en moitas leiras, pois había que levar tamén o abono na cabeza, o esterco. Porque non había camiños, e era tan costo que os carros non chegaban. Arábase, e a terra era normal que tirara para baixo, para o fondo. E despois xuntábase unha partida de xente a cambio, un día para uns e outro día para outros, cunha cesta na cabeza, desde o fondo ao pico, que casi non se levaba nada. A noite, pois, como viña era xente case maioría nova, había novos, non viñan vellos, entonces, pois a noite había por aquí moitos gaiteiros, chamabanlles gaiteiros, con unha gaita desas de fole, tal. Entón, o que facían era xuntarnos todos, os novos tocaban a gaita, bailábamos, e os vellos, pois, botaban a partida. Ir a Castilla, claro, foi unha necesidade, pero eso xa non ven tampouco da nosa edad e desta edade, xa viña da generación dos nosos pais, e mesmo dos nosos abuelos, que, por tanto, eles foron andando, e con zocas andando a Castilla. Había que moitas segas e moito traballo que facer. Na miña casa éramos dous, era mamá e eu e papá. E tiñamos unha señora durante que iba o meu papá a segas, a Castilla. Porque debíase cousas para comprar para as terras, ou trigo, ou pan, ou o que fora, pois había que pagalo, e con eso se pagaba. A mitad do ano, pois vivíase con eso. A Castilla xa foi antes meu abuelo, pero eu non o conocí. E despois foi meu pai. E a primeira vez que foi a Castilla, pois ele contábanos que fora a pé, con a maleta na mão. Entón, quen obligaba máis eran os nosos pais, porque facían falta para a casa, porque nosotros íbamos a Castilla, pero o diñeiro había que entregalo aos pais cando chegamos. Non gustaba moito, pero había que facelo. 13 anos tiña cando empecé a ir a Castilla. De 15 anos. Son de 15 anos e fun dous a altar, hasta 17, 18 fun a segar. Pois 13 anos, fun facer os 13 anos ali. 12 anos. Non sei se os tiña feitos, só fun cumprir aló. Irmáus na casa fomos 9 irmáus, 6 irmáus e 3 irmás, pero a Castilla, os irmáus, todos foron a Castilla. Eu, como comentei, eu fui moi ben, pero eles foron moi mal, porque os máis maiores foron a atar cando tiñan 12 anos de edad. Eu tiña, pois, aí como 16 anos. Eu fui nos 16 e 17 anos. E estábamos 2 meses en Castilla, ali, Segovia. Fomos a segar, eu iba a atar, que era un chaval ainda, que eu non segaba, eu ataba o que segaban 2 homes, 2 personas. Iba mi hermano, que es ligeramente mayor que yo. Había ido 2 años antes, él ha ido 1 año y yo 3, yo he ido con 10, 11, 12 años. Fomos aos anos 60 a Castilla, de 14 anos. E fun 3 anos a atar e 3 a segar. Fun ás segas a Castilla de 14 anos,
fun de atador. A primeira vez que fun a Castilla tiña 11 anos, vin facelos todavía aquí o 15 de diciembre, todavía eran 10 e pico. Na nosa casa chegamos a ser a 10 e a 11 persoas, pero os máis vellos éramos que tiñamos que arramalar máis. Entón, meu irmão que morreu, tía 2 anos máis que a min, ese foi máis tempo, non sei ben o tempo que foi, polo menos empezou 2 anos antes. E el ainda non fixera os 12 anos, fixo en outubro. Depois da miña familia, meus tios, o meu tio foi moitos anos a Castilla. E meu pai tamén, porque o primeiro ano foi con meu pai. Sí. Sí. E por aquí non hai poucas casas, sería que non houbera, que non fora aí de Castilla. A 2 e a 3, pero seguro. Fun a atar o primeiro ano e o segundo con meu padre Marcelino Pérez López, 3 anos a atar, logo a segar, primeiro a 6, logo ás 3, logo de segundo maioral, e despois, pois xa, aí está todo. Hasta que despois empecé a levar cuadrilla con meu padre, claro. A cuadrilla era de 9. 3 atadores e 6 segadores. Era maioral, tras maioral, das 3, das 4, das 5 e das 6. E despois, os atadores. Eu era atador. Segaba, ataba os 2 fauciñas. Que o primeiro que iba diante co Meiral era o do Maruxo do Loudás, o segundo era José María de Caetano, o terceiro era Xusto do Maruxo, e o cuarto era Manuel do Raposo, e o quinto era Constante de Caetano, e o sexto era un da Sela, de Beche, que marchou por Buenos Aires. O maioral en Castilla tiña que buscar traballo, respetar os homes e respetar ser. Problemas eran decirlle, bueno, fulano tal maioral non ven, entonces contratalle a sega ese señor. Entonces chegaba o maioral e se tiña escrito unha carta, o maioral había que lle dar traballo. Se non lle escribía, amañate con poidas. Estaban os amos xa do ano dantes, ou de había anos, ou como tal, entonces ibas xa directo a unha casa desas. Xa te mandaba, escribías, porque de que ibas a Castilla, mandabanche un telegrama para a salida, entonces xa chegabas e empezabas a segar naquela casa. Trataba de levar os mellores, porque ibas escoitando uns e a outros, e digo, oi, pois este é bon segador, ou bon chaval, ou bon tal, ou bon cual, pois este é o que facíamos, por eso sempre o que pasa que a veces tú querías levar un bueno, pero ao mellor non quería ir contigo, por lo que fora. Porque claro, normalmente xa que sempre íbamos os compañeiros case sempre xuntos, es decir, cada ano, ya dun ano para outro, a non ser que fora algún que ao mellor non lle gustaba, pois o proceder de cada un. Na casa, naquele entonces, había ben que facer, había facenda, bueno, ovellas e cabras e vacas, e había que recoller a cosecha. Quedaba eu e miña madre, Dios lle perdone, e os que van aló, e entonces meu padre que estaba tan acostumbrado, e ganaban uns cartiños, naquele entonces. E mesmo eu tamén gustaba de mellor, e o lote cargaba a mí, e eu que entonces quedaba furando aí. Desde aquí íbamos a Lugo, e logo chegábamos ali á estación do tren, que precisamente eu non sabía nin daba ao lado do tren, e entón eu demo moito que ver o tren, gustoume ver o tren. Entón pensei que o tren, os raíles que eran de ferro, xa o sabía, pero a roda do tren non. A roda do tren pensei que eran outras rodas. Era moito que ver, e deu-me tamén moita ilusión ir nela. Entón eu ia moi contento. E dicía meu irmão, que xa fora 2 anos, dicíame, vas contento, cando chegas alá, non te vas poñer tanto. Ficaron os billetes, até íbamos todos xuntos, bueno, cando vexo chegar aquela locomotora, con aquel carbón, aquel fuego, os maquinistas negros como se foran
africano. Digo, ai, pobre de min. No tren tamén había, sempre houve rateros. E deixaron un deles comigo e eu. E díxome meu tío da Casanova, díxome, Fuca, quedache un fouciño. E a todas as maletas ali no andén. Xa sabes, aquí haiche ladróns e haiche de todo. O que lle toque a unha maleta, colle o fouciño e xa sabes o que lle tens que facer. Vale, as súas órdenes. E, bueno, recordo que, claro, era a primeira vez que iba en tren, chegar a Lugo e, bueno, ver aquel cacho tren onde íbamos ir, unha pelísima de xente ali esperando, os pequenos collíannos e metíannos polas ventanillas, porque claro, non estaba a porta, non se daba collido. E levaban os equipos e todas as maletas, os sacos e todo eso metíannos polas ventanillas. Pasábamos toda a noite, todo o día, tíamos que facer transbordo en Medina del Campo, coller o tren, outro tren que iba a Segovia, e baixábamos en Ortigosa de Pestaño. Ibas comprar as chaparritas, as sandalias e as albarcas, que eran un cacho de neumático dun coche, unhas tiras. Este era o calzado típico de iren a Castilla, para iren e viren, entre estes arzocas, e para traballaren aló. Porque este calzado, pois, non molestaba, se lle entraba a palla por un lado e salía por outro, ou arganas, ou graus, ou terra, o que fora, e era o bonda, a barca. Levábamos 2 camisas ou 3 camisas para que ibas renovando, porque ali sudabas, ali lavábamos a roupa de cada 15 días ou algo máis. Meu pai comprou unha bicicleta que dixo así, cámbiasme para levar dun pueblo para outro, levaba o equipaje eu, e ele iba sin nada, senón tiña que levar o saco ao lombo, que a roupa levábase nun saco. Na maleta levábamos hasta chegar alá, pero hasta que volvíamos despois a maleta estaba ali aparcada. No primeiro amo que traballábamos, a maleta non se tocaba, levábamos un saco e ca roupa, e despois meu pai levaba a roupa, despois de cenar á noite, na plaza onde había a plaza onde iban a beber as mulas, había como un pesebre así grande, largo, e ali era onde iban a lavar a roupa. Pois levábamos un par de fauciños, ou 4 ou 5 para ir renovando, porque chegabas ali, había cardos, había cotos gordos, e claro, logo se melaban, logo se quitaban, e ali non había máis con a pedriña que levábamos para afiar. O penúltimo ano que traballei en fauciños, fixen 1000, eu solo. Teñome levantado muchísimas veces para a forxa a traballar e ainda non marcharan os outros deitarse. E en Segovia estaba meu padre, e viña que meu padre andaba vendendo fauciños, non dos xigantes. Íbamos, mandábamos uns cuantos miles de fauciños e facíamos 4 depósitos, un en Arévalo, outro en Medina del Campo, outro en Ortigosa de Pestaño e outro en Segovia. E despois andábamos repartindo dali. E depois unhos coiros, que se chamábamos didiles, para meter a mão nele, para non cortarnos, ou unha zoqueta de madeira. Eu usaba este aparato que se chama a zoqueta para ter maior alcance de coller a palla e evitar os cortes do fauciño. Isto facía un carpintero ou un zoqueiro, que naquela variedad normalmente debía facelo o zoqueiro, que era o que tiña a ferramenta de facer as zocas. Castilla era duro. Despois de dormir entre a palla. Levabas unha sábana así, pero había que dormir no pajar. O máis duro sería a dormida.
porque había que dormir en pajares entre a palla, claro. Bueno, polo día a segar tampouco non era fácil, que había que... Era duro. Las manos se te o sea, todas sangrando prácticamente de atar y de todas esas cosas. A coger algarroba por la mañana pronto, que había que agacharse mucho. Entonces ahí, eso sí que era sacrificado porque tenía que ir muy agachado, porque esto es una planta muy bajita y tenía mucha humedad del rocío de la noche, en todas las manos se te ponían blandas y sangraba y todo eso. Eso sí que era malo, ¿ves? E a dormíamos a noite no pajar, no medio da palla, tú levabas unha sábana e outra, a túa poñíamos a sacada por debaixo e a miña por derriba. E da almohada collíamos palla aquela helada e formábamos algo de cabeceira. Levabas da casa unha sábana e unha manta e facías unha especie de colchón para que non che fora a palla para... Facías así unha especie de colchón e ali dormías. A veces había pitas e había que convivir con elas. Unha manta por debaixo e unha manta por derriba e as cucarachas negras bailando por debaixo. Ao vencer xa estaba o amo chamándonos en non era día, maioral, venga, e están las mascodillas segando. O traballo era moi esclavo porque se as terras estaban lexos xa viña o amo petando na porta do pajar ás 4:30. Entonces arrancaban no carro tirado por unhas mulas, montábamos no carro 6 ou 9, e para a terra segar. Pois normalmente marchábase en final de junio ou así, o mes de julio, hasta principios de agosto. Íbamos do pueblo en pueblo segando, empezábamos en Santa María Maior, e chegábamos arriba de Segovia, pueblo por pueblo. Empezábamos en Seguí, en Baliza, en Paradilas, en Altanales, en Aragoneses, en Tabladillo, en Miguel Ibáñez, vamos, todo por arriba hasta Segovia. Porque empezamos pola cebada, que é madura antes. Íamos a cebada, acabamos a cebada, marchamos a outro pueblo. Despois regresábamos para atrás, porque íbamos, por exemplo, de pueblo, non maduraba antes. Chegábamos e íamos a outro que maduraba máis tarde. Íbamos en bicicleta. Para ir dun pueblo a outro, tiñas que coller a bicicleta, amarrar todo atrás, andar 20 ou 30 kilómetros dun pueblo para o outro, e o outro día pola mañá xa había que volver a engancharse ás 5 da mañá a segar ou a atar. Pois, ali en Castilla había moito traballo, era moi esclavo. Moi esclavo. Para uns rapaces como a nosotros, que eu fun de 14 anos, date conta meterme a atar unha leira que igual tiña 4 kilómetros de largo. Que eu fun a atar e a segar porque quixen, que o meu padre non quería. Eu empeñeime, carallo. Cando meu padre viñese case un mes antes que nosotros, xa o primeiro ano se pudera vir con el. Se me dera vergonza que me acomodemos, se non agarrama a moto atrás e viñame, porque... Sí, podía ir todo o mundo, que o que pasa que ao mellor igual se tiña que vir, porque non aguantaba o traballo, porque aquilo non era un traballo que era máis ben traballo de negros, porque ali traballabas prácticamente de sol a sol, no, de sol a luna. De noite a noite, como aquel que dixe. Salías de noite nos carros, para chegar ao amanecer á finca, segar, comer, cousa xusta, dormir a mellor media hora de sesta, e rolar, hasta que non se vía, para a casa outra vez. Moitas horas. Ten conta que desde as 4 da mañá hasta as 11 da noite, e parar para comer e dormir, unha hora e pico. Iso dependía moito de quen fora un maioral, porque había os que eran moi animaliños. Antigamente
se enfermaba un quedaba no pajar e se morría, se non tamén. Pero eu cos que fun ben. Pois de corto facían de que descontaba aí na manta. Pois se non dabas andade e che axudaban, pois cada vez descontabanlle unha balanza según o que fose, pois cada aqueles tempos, eu o primeiro ano que fun trouxen 1500 pesetas, e con 47 días de traballo, así que mira, no 55. Castilla tiene muy poca agua. Entonces andábamos muy sucios, sudábamos mucho porque había mucho calor. Antes de ir a cenar lavábamos nuns pilos que había de auga, que nin tiñas río nin tiñas nada. Onde vivían os mulos, ali tiñamos que lavarnos nosotros, que ás veces nin nos deixaban, porque lles manchábamos a auga e despois non vivían os mulos. Cada segador levaba 2 regos. Era como sucos, era como botar as patacas, non? Como a máquina que botaba patacas. Entón levaba 2, cada segador levaba 2. Entón, iba que se panaba así, iba segando. Entón, poñía as pigas así. Os outros viñan pola parte dereita, todos, pola parte dereita. Uns atrás dos outros, xa había unha norma de 3 metros. O maioral sempre chamábase a tender. Resulta que iba segando e iba deixando as gavillas a espiga para ali. E o outro viña e daba para outro lado. Logo amarrábase polo medio, con atillos ou con paja. Chamábanlle pallós. Viña moi igualada a cabeza do centeo. Estaba logo seca, pero mollábase. E aí viñan os chavales detrás amarrando. O que iba adiante chamábase tender. O que viña atrás chamábase cargar. Poñían así, as espigas así. Se había moita palla, poñían feixes, o sea, brazados máis gordos. Se había pouca palla, menos. A mí gustaba comer a palla, pouca palla que iba a atar. Pero a veces había moita. Pois costábame máis, porque se hai moita cosecha, vas aí moi esforzado. Porque un vai tendendo e o outro vai cargando e o chaval vai amarrando detrás. Había algún maioral que ao mellor metías polas cortas, collía as cortas e deixáballos detrás as largas. Entraba por un corno nunha finca e collía 2 puñados, e sin embargo os outros íbamos aló abaixo buscar as carreiras. Castilla tamén, había che tamén cisqueras, se cada tanto como gabando, Sí. Dixen yo a mí, eu ia me meter en ti e tú vas te metendo en sus. E bueno, así fizemos. Pero resulta de que, claro, o Suso dixo, é logo que vos pasa. E eu contestei e dixo, claro, quen tiña que falar era eu. Pois, que me fixeche fouciña e agora tes que me dar pallas. No, a auga traíamos xa pola mañá. A auga normalmente, pois xa nos traíannos nun carro de mulas, viñamos nosotros, e traían os utensilios, os perros, botijos de auga, de barro, e despois nosotros tiñamos que nos encargar de conservala ali fresca. Nos tiñamos que facer os recados todos, de ir á auga, sabía que ir buscar unha pedra para afiar, ir buscala. Despois sabía que ir buscar a comida, polo regular traíanas os jefes, pero ás veces había que ir buscar a comida. Tuve que ir nun macho da cabalo, levaba as aguaderas na silla, na montura, e eu encima dese aparello.
E despois deu no de picar a mosca, deu de saltar, e había ali era nun sitio que, había a iglesia, estaban na misa, ben deitei ali dun paisano, senón a min tírame o macho. As comidas pola mañá, cando te levantaban ás 5 da mañá, dabanche un trozo de chocolate e unha copa de aguardiente, se querías. E antes de salir dábanos unha copa de aguardente e máis unhas galletas desas de azúcar redondas. Bueno, o desayuno era regular, sopas e uns trociños de touciño que os frían e despois metíanos en aceite, non sei que lles facían. Saber sabían ben, pero eso tiñan unha pila de grasa e un pouco pan. E despois a mediodía sí que che daban garbanzos, dabanche cordeiro, non sei que era, cocido no medio dos garbanzos, e ali tiñas que comer ao sol. Ao desayuno tiña unha sede de la Virgen e sudaba, ca calor que faía e tal. E entonces botei un vaso de viño e estaba fresco, que tiñamos da rosada, tapado con os mollos. E tiña unha sede de la Virgen. E aquel viño entrábame como se fora gaseosa. Tomei 3 vasos de viño e puxenme a atar. E, hostia, parece que andaba no aire. Pero dunha vez escapouse o meu corpo, pum, de fociños. Despois o de comer ás 12, ali cantando o sol, sentado nunhos mollos, eso era duro. Porque nin tiña sombra para ir a comer, porque ali levábanos a comida, os amos da casa levábanos a comida, porque tamén eles comían en barreño, non había platos individuales. Porque ali, según aquí en Galicia, o prato de mediodía era o caldo e a casi sobre todo aquí onde somos nosotros, pois ali eran os garabanzos, os cocidos de garabanzos. Unha pouquiña de carne de año e era a comida que tiñamos a mediodía, eso é todos os días. Pois a comida partíanmola moi ben. Levábanos a perola, nunhas aguaderas, e recollíamos cada un seu mollo, e formábamos un circo, e a bota no medio, e cada un collía polo seu lado. E aí se tú me picabas no meu sitio, se me viñas ca cuchara para a boca, iba eu, se tú me collías ao sitio, daba a ti na cuchara, e a comida iba ao quinto pilo. Había ciertas normas que ali o das 3 era o do viño. E non se podía empezar hasta que empezara o maioral a comer. O das 3 botaba o viño, o maioral cortaba o pan. Eso. E despois, según estaba o maioral cortando o pan e iba tirando, non sabes, despois o viño, cando empezaba según pola puntuación, maioral tras maioral, e despois, non sabes, e despois os últimos éramos os tratores, os que bebíamos viño. O maioral tiña dereito a todo. Se había pouco viño, había 4 vasos, por exemplo, el non podía pasar sin viño. Se estaba segando e era malo, en vez de empezar polo medio da leira, igual empezaba por un corno, porque el segaba 4 pallas e o de atrás tiña que segar, pois, ao mellor 100 metros. Eso era según o maioral, e según era compañeiro, non? Os castellanos, eu falando nunha palabra, non abusaban da xente, non. E había os que querían chupar máis da breva de un, e había outros que reconocían que estabas traballando demasiado, e que claro, que levaban a cousa con amistad como se traballaras para ti. Caserío, sí. No caserío, ali tratábanos como da familia, sí. Ali sí. Ali tiñas relación con todos. Un pueblo que se llamaba Usín de los Barrancos, pues allí tiñamos amistad con todo o pueblo. Fomos para un señor, a Castilla é un señor que era de Parradinas, tiña 4 fillos, era moi bon home, a min tratoume como se fora fillo, queríame muchísimo. Tiña un fillo que chamaban Esteban, como se chamaba el, o jefe,
E o segundo, chamábase Longino, que era 2 anos máis vello que a min. E despois tiña unha filla que xa miraba máis para ela que para eles, que era do meu ano. E despois tiña outra máis pequena, que non sei como se chamaba, non me acordo xa. Houve segadores que tuveron un novialo, porque o fillo do Zoco de Santradá, o Gervasio, iba a Castilla, entonces cortárase moito nun pé con foucín. E entonces quedou saló uns meses engrasado, porque se cortara moito no talón do pé. E entonces, donde tuvo, no hospital onde estuvo, pois, conoceu unha enfermera. Ai, a moza era todo o día da cabalo dun suco. Nunha ocasión, fun traballar a un pueblo que se chama Bernuy. Cando chegamos ali estaban todos os pícaros esperando á porta porque dicían, veñen aí os gallegos, pensaban que os gallegos éramos diferentes dos outros. Eu aquela vida, eu pasei non moi ben porque trataba moi ben, porque o que chamabas Longinos, aquel cantaba moi ben nos carros e cantaba moitas cancións e contaba a min contos que había tamén un salón e dicía, mira, aquí, se vas para aquí e tes con unha chavala, e o que che pasa, tens que pagar a costumbre. E xa que é costumbre? A costumbre é que invitar a todos os chavales do pueblo e as chavalas, e tens que pagar tú. E despois falta de ciudadanos de aquí. Pois, despois de eso, 40 anos de ir a Castilla, fixemos un viaxe á provincia de Segovia, fomos visitar por ali uns amos que eu conocía un Miguel Ibáñez, conocía a Manuel, a Modesto, a José, a Donino, conocíaos todos porque foron todos, chegaban todos ali. Cobrábase, e despois, cando chegaba a xega, pois, facíase como se facía cando se comía. Unha manta e esos cuartos, tantos cuartos, repartíase. Cada categoría cobraba, tiña o seu salario. Porque había pasos, chamabanlles pasos. Empezábase polo das 6, 3 pesos. O das 5, 6 pesos. O das 4, 9 pesos. O das 3, 12. E o tras maioral, 18. E o maioral, 21, pero había que lle dar a maioría e eran 24 pesos lle había que dar ao maioral. Iso era unha risa. Os cartos poñíase unha manta, e todos ao redor, como se fora un rancho, e empezaban a facer pases, por exemplo, empezabas con un duro e tal, e logo ya que se facían os pases eran o que ganaba o maioral un pouco máis co da segunda, o da segunda ou terceira, uns pases que había, pero despois ya todos iguales, para ti, como se estuveras xogando as cartas. Menos os atadores, que era, si ganabas 1000 pesetas, si o segador ganaba 1000 pesetas, tú 500. E o primeiro ano, pois, fun a atar e trouxera 6000 pesetas, 2 meses. E o segundo fun un mes a segar, na marca a cebada, e trouxen 12. E os atadores, mitad das fouciñas. E, sin embargo, os amos, pois, pagaban a todos igual, aos atadores e ás fouciñas. Pero eran unhas normas que viñan de antigamente, e era así. Un atador ali ganaba a mitad dun segador, a mitad. Cousa que algúns que maiores que iban tamén a atar protestaban, porque non facían eso. Normalmente o segador ten máis responsabilidade, e ten máis riesgo tamén. Ves equipado en termo que tal, podes cortarte, ou iso. Traballábamos máis o atador, que traballaba a fouciña. Había cartos e había que salir de alguna maneira, había que... Os pequenos tiñan que ir á escuela, había que vestilos e había que amañarse, que había que sacar os cartos onde fose. Primeiro ano, acórdome como ahora mismo, o primeiro ano trouxéramos 18.000 pesetas, cada un, os segadores. Os atadores traían menos.
O segundo ano 19.000 pesetas e o terceiro ano o que fomos, pois 21.000 pesetas troquéramos. E despois eu e un tío meu, con esas 42.000 pesetas, algo de axuda que tivemos da casa, xa compramos un camión un puente nuevo. E foi cando nos metemos ao transporte. Íamos, nos últimos anos, a 12 a 13.000 pesetas, que era un dineral. Traíamos 8.000 pesetas meu pai e 4.000 traía eu. Traíamos 12.000 pesetas, solucionábamos caso o ano para pagar na taberna en cousas que tiña meu pai de deudas e cousas, solucionábamos o ano moi ben, quedábamos, o de ir a Castilla para nós era un punto moi importante. Se tiñas que buscar os cartos para ir a Castilla un ano, o ano seguinte tiñas que buscarlos tamén. Porque non todo Dios tiña os cartos para ir a Castilla, o pouquiño que era, non todo Dios. E eu hasta os 14, 15 años non notei nunca, ninguna comodidade deles. Despois sí, empezamos ya, porque a vida subiu, e xa notaba o que ganabas. Aquí traballábamos moito e non dábamos rendimento. E eu se reconocín efectivamente ao momento de casarme, formar unha familia e ao ver o mundo como viña. E digo eu, como eu vou ter fillos aquí, Santa Comba, traballar na forma en que estou traballando, para manter os fillos, e outros pois, están formando unha vida, ou un que pode maestro, ou que non, empleado, non? Entón aí foi cando dixen, eu teño que cambiar de situación. E o momento de situación, pois foi eso, tiña un panente que era o Corto Daniel, estaba de vacacións que estaba en Francia, e se me mandas un contrato, marcho. Temos que reconocer que hai moita xente de por aquí que iba a Castilla esperando, ou sea, porque comía mellor na casa. Aquí non había onde ganar un salario, entonces, pois mira, nun mes traías uns cuantos cartos que axudaban. Acórdome que trouvera 5.800 pesetas que se compraban 2 vacas daquela. No 66 fixen a casa, no 66, e no 67 fui a Castilla e a casa trouxen para facer o casco da casa. E no último ano fóramos xa a atar, meu irmão, e outros chegaron os tres, e trouxéramos 54.000. A mitad de facer a casa que fixamos no Burgardín, que a outra mitad deron lá o tío. Pois ao final, que non ganabas nada. Que non ganabas nada indo. Eso era o que che quería dicir eu. Que non había máis... Non tiñas ventaja ninguna, porque eu sei que había aquí señores que iban a Castilla na casa tiñan que deixar traballando a un obrero, non? É dicir, que sale o comido polo bebido, que non había ventajas. Algunos se tendrían, pero eu non as vía. Non había ventajas, non. A miña mãe quedaba moi triste porque ele era moi traballador e era no Brau, pois quedaba moi triste. Ten chorado moito. Pero bueno, había necesidade e había que facer de tripas corazón para eso. E había unha persona que nos axudaba. Pero quedaban as mulleres e os fillos, axudando. Os fillos facían o que podían. Deixábanos un Manolo, unha muller para que nos axudara un mes, e viña ao cabo do mes, e xa viña ele para fazer os traballos fuertes, a da erva seca, e a segar, e iso, e nada máis, non... Era unha vida normal, traballando moi duro. Que empezou a haber máquinas que segaban moito máis que a nós. Os últimos anos xa nos iba mal a encontrar traballo. Tínhamos que andar de pueblo en pueblo, botar aquí un día ou dous, ali, pois xa non había, xa estaba todo invadido polas máquinas. E por eso se deixou ir a Castilla. Senón, ainda se seguiría indo, uns anos máis.
Eu parei no 66. En Valseca, porque, bueno, Valseca era un pueblo bastante grande. E precisamente, o sea, estando ali xa eso, pois vin probarse a primeira máquina que se vendía para a provincia de Segovia, a cosechadora, unha cosechadora que, bueno, daquela era un milagro, porque a xente esmilagrábase por ali, porque segaba xa tanto como a 12 segadores. Vi un cambio moi grande, xa, porque xa empezaban a ver as cosechadoras, as máquinas xa modernas, o sea, para aquela época, pois, modernas. E o caso foi que xa se perdeuse de ir a Castilla por eso. E por iso deixei de ir a Castilla, porque facía casa máis por aí ca ir a Castilla. En Castilla viñan aqueles cartiños xuntos, pero nada, quedabas na mesma. E eu, pois ventes, igual tamén perdí os traballos que tiña de costumbre. Pero non, o de Castilla non. Eso olvidámoslo os que fomos, creo que o 99% que olvidan de ese país. O traballo, non polos castellanos, pero polo traballo, polos gallegos. Tu sabes o que é dormir durante o brao nun pajar encima de palla relada con a sábana que te picaban as pallas por debaixo da sábana, non dormías sequera, levantarse ás 4 da mañá a traballar de sol a sol. Eso era terrible. Quiero vivir. Viñas dali, era gloria a Dios. Ali todo sudar. A espuma por deriva da camisa. Como aquí cando enxabonan as mulleres a roupa. E a nosa espuma estaba por riba da roupa. E así día tras día. E que as fouciñiñas, veña, palliñas para aquí. E así foi as nosas temporadiñas de Castilla.